pois dice misa. E misa, por xa, bueno, xa esticaba as pernas. Serei Teresa Reguía Poza. Viviu no cemiterio de Santiso de Villanueva. Antes, moito alá, era neta de María Pequena. Pero agora son Teresa dos Cucos. Teresa dos Cucos? Sí, E por que Cucos. dos Cucos? Ai, pois non che sei. Chámanchelle ali ao sitio. É polo lugar. A donde vas? Vou aos Cucos. Pero hai moitos cucos por ali. Non nos vin. Nunca os viches. Ali non. Aquí estamos ao lado da iglesia, non, de Santiso. Trouxeches unha foto da túa familia, non? Ties algunha delas? Quen me dera deste tempo eu sabido. Ah, mija, o tempo pasa, Pasamos nós polo tempo, o tempo queda o mismo. Sí? Eu cando me levanto miro pola ventana para o mar de Siae, e se hai baja de mar está o mar María Santísima. Ali chamanlle malante, rompe malante. É aquelas olas queren te comer. E ben outro día está o mar calmiño, como non se move nin nada. E nós pasamos todo por este tempo, e o mar queda habendo baja de mar, queda habendo nordés que na nosa casa non se pare, queda todo como cando eu nací. Como lle chamades a esta casa? A esta caseta? Sí. A casa da fábrica. Fabricaban cousas aquí? Ai, non che sei, eu o que fabricaban non sei, que non che sei tanto. Pero aquí había que vir dar o catecismo. Preguntábache o señor cura aí dentro. E se non sabías, non te cruzaba na lista e dicían, botoulle o carneiro. E como é que é botarlle o carneiro? Ai, eso a mí nunca cheguei a saberlo, porque eu sempre lle soubo o catecismo. O cura preguntáballe a meu pai, a ver, señor Ramón, dígame os mandamientos da lei de Dios, por exemplo. E dicía ele, pero usted diu en serio? E eu, sí. Digo, sei, Teresa. E dicía, eu sei, eu estaba. Tiras esas rapazas noviña con Perrera, que sigues levando Perrera, non? Sí, ó. Porque parece que me queda ben. Sí, a ver, ti es ben guapa, Eu son preciosa. Por iso. E non son de nombre, pero No. jope, tío. Dicía unha señora, berráballe un señor que cando se gradaba nas leiras, coas gradas, que non sei sabe o que é, e poñía non sabes que é unha grada, nin moito perdeches. Só por non eu a vai por Dios. Para agradar, para levar máis pesa grada ese, poñíanlle pedras, a máis poñía unha persona. Pero como a grada non era toda tapada, que levaban como uns raíles, pois había quen metía os pés aí e raspaba as pernas todas, porque che quedaban debaixo das cousas da grada. Arar para o campo neste tempo, así cun tempo suaviño, non sabes, que se che mete a terra toda nos ollos, xa non ves un palmo. Que agradable. Bueno, hombre. Contáchesme que aquí, nestas escaleiras, tamén pasaba xente que viña de outros lugares. Viña da plaza de Malpica. E deixaban aquí e pasabanlle cousas. Que cousas se pasaban? Porque aquí había palomas e despois as palomas facían das delas. Claro, porque comían moito, non esas palomas. Comían, e non lle mamá. gustaban as visitantes. Tampouco. Non? E que lles deixaban? Deixabanlle aí uns regalos, non? Sí, deses color blanco. De color blanco. Esta foto había que facer fotos. Sí. Para meu pai, para poñer na cartilla do Mari. Para que nós tuveramos, pois, para ir ao médico, e que nos valera o seguro do meu pai. O sea, no Mare A Mari dixo sempre que era moi blando. era moi blando. O Mari O Mare. dixo que non había salgueiro ningún que agarrase. A min contáchesme que aquí, xusto diante desa porta e por esta zona, era onde ti xojabas cando eras nena. Sí. Pero a que xojabas aquí? As apilladas, os navíos, a meriola, o que quere. Que son os bavíos? Bebios non coño. Non coño. Navíos. Navíos. Claro. Navíos, de navegar. Tampouco. Tampouco. De andar uns rapazes uns atrás dos outros. Que éramos uns rapazes que daba por exemplo, o noso salve, por dicir, salve, me toca aquí. Nós tocábamos ali no castaño. Aquela era a nosa salve. Andábamos alrededor por aí, chegábamos ali. E andábamos todo alrededor da iglesia. E despois, se, por exemplo, ti me collías a min, tiña que eu quedar ali. Ah, claro, pandabas. Eso, exactamente. Pero a mí non me collían por eso, estaban ben libres. Non.
Xa procuraban non collerme. Contaches má semana pasada que no Castiñeiro facíades algo, o sea, clavábanse cousas, que ese Castiñeiro Poñíanse anuncios. anuncios, e como se poñía? Ali ainda ha de haber algunha punta ali clavada. Ha de haber anuncios de que se vendía unha leira, anuncios de que calquera cousa poñía, pasou tal cousa, estaba o anuncio no castaño. Unha carta de amor tamén? Bueno, non é bien, pero o poder podía saber, que aquí tamén houve amores como en todos os lados. E aquí estamos na parroquia de San Tirso, non? É a parroquia da túa... A miña parroquia, A sí. túa parroquia, non? A Claro. iglesia da túa parroquia. Sí. E a mí faláchesme de que había diferentes prendas que usaban a túa avoa, a túa nai, non? A túa supoño que a túa bisaboa, non? Que era como unha tradición. Para que se usaban esas prendas? Pois para vir á misa, ese era o mentón por de vir á exemplo. misa, Ah. ese. Poñíano así. E había aquí unha señoriña na miña aldea que era moi pequeniña. Sí. Claro, como lle sobraba mantón, pois ela facíalle así, Eu agarraba ca man. e volvía outra volta, e estaba así. Aí na entrada da porta travesa, Vale. como así a vira. E miña avó traio así. E o de punta, miña abuela tiña un que se chamaba o pano do pescozo, pero ese era diario, para andar con el diario pola casa, polas hortas, por onde fora. Ese era o pano do pescozo, terminado en punta, amarraba aquí detrás, este a para a cabeza. É para a cabeza, para... Bueno, porque se che vai mal a cabeza, poste isto. No, sí, eso é para cando che doi. Pero amarrábano aquí detrás, que eu non son capaz. Amarrábano. Miña nai amarraba aí detrás, moi amarradiño. Facíalle un nudo por riba do outro anaco. Ai, mira. E outras señoras amarrábano aquí. Ben, aí, non, aquí arriba. Aquí non? arriba, para que non lle marchara. Claro, porque isto dependerá do tipo de pelo que teñas, E máis antes que non cortaban o pelo. Claro. Non cortaban o pelo as señoras, tiñan Non. piriquete. Aí, amarro aí. Preciosa. E aquí contáchesme que estaban os restos. Esta parte de diante Aí de diante máis na volta. e da volta é o cementerio, era o cementerio cementerio. antes, non? Por aquí está meu irmán. Por aí, sí. Sí, pouco máis ou menos. Despois, un dono hall, está o meu abuelo, Ajá. que morreu de morte repentina. Repentina. Sí. Ahora dice que é dun infarto, pero antes chamaban morte repentina, verdad? E por aquí, cando había, porque morría a xente que diz que era coa gripe, pero como se fora a pandemia de ahora, morría xente a pontipala. Sí. E traían un pau de ferro, espetábano aí, e se o pau salía moi húmedo, e o cadáver non estaba moito para quitar. Levantábanos para enterrar outros, e despois Claro. os huesos batíanos ali dentro. Que pasábamos nós por aí e non olía nada ben. Non era moi agradable. Non. Contame aquí, para que se usa iso? Este é un rancho para ir ás pinas. As Ou era pinas? para ir ás pinas dos pinos. Ah, Vos como lle chamades? piñas. Piñas. Pero ti llamas Piñas son as das uvas. Como se usa iso? Isto, poñerlle aquí un pau moi grande. Moi largo, non? E despois facíaslle así a pina e a pina caía. Ah, Al ojo. si collías os piñóns ou era para queimar? Eran para queimar, máis para vender. Este panteón tiña na volta, aquí tiña, como lle chamamos nós, unha cancela. Pero tiña uns ferros, todo na volta, así con os picos cara arriba, todo na volta. Este panteón chamanllo o panteón da Casa Grande, desa casa. Amás chamanlle dos mancebos. Estes curas nunca non se acordan deles porque agora hai outras generacións e non arrían. Non arrían. Ah, Pero os outros arriaban e despois sempre dicían unha misa por os remais mancebos, por os remais mancebos. Era un día si outro tamén. Porque lle, eso. E estes non arrían a xarde. Este sombreiro fixo-mo Matilde de Limiñoa. Unha aldea que se chama Limiñoa, que é do concello de Puente Ceso. Nós chamámoslle Puente Ceso, pero agora é Ponte Ceso. Che queda claro. E isto fixo de alambres do couso do teléfono. É a tío que máis che gusta do mundo é o entroido, non? Tamén. Sí?
Aí sabes unha vez, cando era nena, Sí. que me vestín de antroido, naquele entonces. E iba pola corredoira abaixo porque carreteras non había. Xa. E tropecei con unha cousa. E eu tropecei a seguir, e levaba un sombreiro con flores de, vos chamades, eu chamolle alcácias, vos chamades mimosas. Ajá. Bueno, eu iba toda elefante co pantalón do meu pai, a máis unha chaqueta, e tropecei con unha cousa e esa cousa caíu. Porque focos non, luz non. Se petaban os dedos nos ollos, quedaba sin eles. E despois eu me toquei co pé, pero era unha cousa que se movía. Diño, ai, la virgen, que pasou aquí. E tombei un mozo, que iba para as mozas. En serio? Tropecei con un lavatino deitado. Ai, pobre. Ai, pobre, Pero teña que te pobre zapata. non era. Que marchou un tío meu para América, e antes facíaselle roupa, levaban un baúl, non era unha maleta, era un baúl. E marchou o meu tío para América tamén, levou a roupiña, bueno, conforme lle puderon facer. E despois, desde eses anos, cando puido, mandou a roupiña para aquí. E levou un traxiño, e un daqui da miña aldea tamén fixeron un traxiño igual, parecido. E eu por un ano vestime de antroido, e puxen a chaqueta que mandou o meu tío da América, e fun á casa onde fixeron o traxe igual do meu tío. Sí. Veu o mozo da casa, má cajo na puta, que me quería quitar a chaqueta. Digo, jope, tío, a miña nai deixoulle a chaqueta ao antroidinho que era a chaqueta de ir á misa, porque antes tiñas unha chaquetiña bué, pero había que ter unha chaquetiña para vir á misa. Claro. E eu a chaquetiña non lle quería dar, porque a chaquetiña non era del, Non era pero súa. el parecíalle que era del. Polo pé non me pillaban, pillanme ahora para guantes non. Xa. Non, carai. Ai, eu non lle deixaba Era a chaqueta. rápida como yo sigo. Ai, de deixarlle a chaqueta, eso sí que non. Era chumbo carajo. Despois, claro, vas indo co tempo, e despois eu, dali uns días, ou cando foi, e dixeu, carai, queríasme quitar a miña chaqueta, era meu tío Silvestre, Ponsela, porque era como igual da miña, eu como sabia que teu tío Silvestre marchara para a América, claro, pois a chaqueta non era túa. Por eu brinquei, mas la chispa non me pillaba ningún galo. O burro da rexubeira, o máis grande do lugar, con pausames e traballos, tuvo pobre que enfermar. Un día botou 1000 contas, e farto de padecer, aunque fora por chiste, doulle a gana de morrer. Cargaron nun carriño a poder de 1000 traballos, e tiraron aos corvos no medio dos areallos. Pero fixo 1000 esfuerzos e tuvo valor abondo, que marchou para hacer prachosa con 4 corvos no lombo. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Adiós cepas de mentollo, pinas das laverenquiñas, percebes dos balieiros, barbadas das fontaíñas. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la.